A arpa é un dos instrumentos de corda máis antigos que se coñecen. Din que provén dun arco al que se lle foron engadindo máis e máis cordas. Pero hai unha lenda que afirma que a arpa foi un agasallo dos deuses aos celtas. Aunque parezcan moi diferentes, a arpa céltica tócase igual que as arpas que vedes nas grandes orquestras. E con calqueira dos instrumentos disfrutaredes facendo música. Porque con esas notas que parecen auga, as arpas son grandes caracolas onde podedes escoitar o mar.